A denuncia do debuxante Quico da Silva contra o voceiro do Partido Popular de Pontevedra quedou vista para sentenza. No xuizo celebrado esta mañá nos xulgados da Parda, Rafa Domínguez non se retractou e insistiu na súa postura. O Concello de Pontevedra encargou a da Silva a realización dos cartéis do entroido pola súa afinidade co BNG. Yo ejercía mi libertad de expresión política en la labor de crítica al BNG como bueno, pues, máximo responsable del Partido Popular en el Ayuntamiento de Pontevedra, en un contexto de críticas a la labor de contratación por parte del BNG. En ningún momento he dicho nada, ni personal ni profesionalmente, contra Quico da Silva. Me meto y me seguiré metiendo en la labor de fiscalización que se hace con el dinero de todos los pontevedreses, que de forma siempre extraña acaba en los bolsillos de gente afín al BNG o asociaciones afines al BNG. O voceiro popular asegura estar tranquilo, máis aínda despois de que na vista oral a Fiscalía asegurara que non ve causa e solicitara desestimación da demanda. Sigo diciendo que esto es una demanda política, hay un interés por parte del señor Lores y del BNG de Pontevedra de que ellos saliesen los juzgados. Máxima tranquilidad, no me van a frenar con mis demandas, que voy a seguir por el mismo camino. Yo estoy muy tranquilo, estoy muy contento con cómo iba el juicio, esperamos por la sentencia. Quico da Silva presentará demanda por inxurias. Considera que las declaraciones de Domínguez supoñen un atentado contra su honra. E lamentou que se usara su nombre en una pelexa política. Son un traballador autónomo, levo 17 anos traballando como ilustrador, é o único oficio que teño. Entendo que entre eles os políticos se boten insultos e acusacións a diestro e siniestro, pero creo que os cidadáns temos dereito tanto a manifestarnos ideolóxicamente como a non ter que ser utilizados polos políticos nas súas leas. O artista non busca ningún beneficio económico, únicamente reclamou que o voceiro popular dea marcha atrás nas súas acusacións. A Fiscalía é unha postura máis, realmente eu creo que aquí é unha das cousas que deixa de manifesto que os cidadáns podemos estar indefensos e que os traballadores pues vamos a volver ao tempos de non decir cal é a ideoloxía que temos, non vaya a ser que nos utilicen na nosa contra, ¿no? Da Silva xa adiantou que de producirse unha sentenza desfavorable está disposto a recorrer.